No confín da Península do Morrazo, a 157 metros de altura, está o Monte do Facho. Hoxe, un lugar de peregrinación para milleiros de persoas que veñen desfrutar, entre outras cousas, destas fermosas vistas, mais antigamente peregrinábase por algo ben distinto, que era pedirlle saúde ao deus Berobreo. Neste monte atopamos as primeiras ocupacións humanas na Idade do Bronce. Será na Segunda Idade do Ferro que se erga un castro que se abandonará no século I despois de Cristo, cara ao comezo da romanización. Entre o século III e o século V despois de Cristo este lugar volve a gañar pulo, pero desta vez cun factor diferencial. Haberá un santuario galaico-romano con dúcias de aras votivas como estas. No Monte do Facho atopáronse 174 aras ao deus Berobreo, a maior concentración de exvotos de toda a Península Ibérica. Algunhas están aquí, no Museo Quiñones e León, e outras están tamén no Museo Provincial, en Pontevedra. Estas aras levan inscripcións como esta, que din de Olari, Berobre, Posuit. E a veces engaden o lema Pro Salute. Como vedes, invocan o deus Lar, Berobreo, como protector do cumio, o que os devotos acudían para pedirlle saúde ou tamén como voto xa cumprido de algo que lle pediran anteriormente. O curioso é que xunto a estas aras apareceron tamén restos e ofrendas en formas de moedas, vidro, ánforas, etc. Ofrendas que de algún xeito chegaron aos nosos días mediante o cristianismo. Compre destacar que apareceron tamén aras a medio facer, indicativo de que nesta zona habería alo menos un obradoiro de aras para ofrecerlle aos devotos. Pero, é se este lugar xa tivese uso ritual antes da chegada dos romanos? Isto é o que asegura o director das excavacións, o arqueólogo José Suárez Otero. O recinto xa estaría dedicado a moitas deidades galaicas con varios templos e tamén un sitio para facer banquetes rituais. Non se sabe con exactitude cando rematou este culto. Fálase do século IV, quizáis do século VI, pero o que sí é que o seu culto chegou de algún xeito aos nosos días, cristianizado baixo a Sant André. Hoxe quedan as pedras do que foi un dos maiores lugares de peregrinación da antiga Galaecia. A xente subiu ao Monte do Facho en busca de esperanza e de gratitude. Hoxe en día subimos, pero desconectados do que foi.